boas tardes, benvidos. Sí, hola, 1, 2, 3, sí. Sí, hola, bos días e benvidos a todos. Hola, escoitase ben aí, Belén? Belén, escoitas ben? Vale. Sí, hola, sí, hola. Sí, hola, 1, 2, 3. Que pasa, Lalín? Escoitas? Que? Sí, hola, 1, 2. Que pasa, que pasa, que pasa? 1, 2. Sí, probando. Que? Entra, non entra? Vai, non vai? Que? Hola, sí. Se non metelle o microambiente da GoPro e punto, Sí, hola. Hola, sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Veña que xa chegou o homenaxeado. Xa chegou o homenaxeado. Que?
Sí, hola, boas tardes. Que tal, Manxes? Eh? Viña toda preocupada, deixou Mateo solo na casa. Miña sogra olvidouse de que Como tiña que dixeches? ir. A teu sogro? Mateo solo. Ai, a Mateo. Por que E por que non traes pa aquí que eu Porque senta? tiña sen vestir así nada. Miña sogra dixome, bájamelo para abajo. Echeu-me abaixo e dime Gustavo Maior. No, ella se marchou na aldea, ella non se te acordabas. Ahora chameina Pero trae, porque volvía da aldea, pero... cambialo. Sentámonos ali e Deixo ali punto. con meu sogra como se non houbera, entendes? Xa, xa. Deixei fazer o que queira, entón como se botou para montar. Que che iba a dicir? Fai falta algo máis? Nada, está todo, non? Chirma, nada máis. Chirma, pero ten noiva aínda, non sabe? Sí, hola. Probando, 1, 2, 3, 4. Que tal, Alberto? Vai, entra, sí, hola. Sí, hola. Sí, hola. 1, 2. Que? Sí. No, foi un apaño. Non o borrei. Só te collín a ti, non o borrei. Alberto, vai. Sigo, sigo. Albert, sigo, sigo. Sí, hola, hola. Sí, vai. Sí, hola. Sí, hola. Sí, hola. Sí, hola. Sí.
Sí, hola. Sí. Entra mellor. Pero fíjate que fai. Sí, hola. Bos días. Hola. Sí, boas tardes. Hola. Sí. Sí. Hola. ¿Qué tal? Así que tal. Vale. ¿Qué? ¿Cómo andas? Xa tens todo preparado, non? Eu non sei nada. A xente, porque a falencia a xente non sei culpa miña. Bueno, A mí é culpa miña se non funciona o micrófono, non se prazo non aparece. Falou Vilela, xa sabe que teño, non é Vilela, non sei. Pero a mí Se sabe van a que facer ten. exactamente igual que fixeron outra vez. É dicir, entran de fora, Entran por fora, o teu objetivo cal é? Como sempre unha foto para pasarse. Se non o fixer. Se... O teu teléfono. Sí, sí. Teño cámara para que máis como. Sí, sí. Como queiras, se queres chegar a eu como queiras. O fajo como ti queiras. Pois eu como queiras. Sí, quítame o teu e despois mándame polo WhatsApp. Que che vou a dicir. Non só que salga eu que se note que son eu, pero que salga... No, pero sí, pero cando xa que que un pouco salga de... o máximo de xente que dé, sabe? Que salga eu algo de lado. Vale. Como ti non ten medo a... No, é que o mellor que fa, no, claro que non está metro por atrás e cocha de ali para cá. Eso, así, que se note que son eu,
cousas que tes que, donde estás sentado, que tes que levantarte, eu penso que Sí, hola. Eh, queredes que avise xa para que vai entrando xente? Avisamos para que vai entrando xente. Boas tardes e benvidos a todos. Poden empezar a entrar, por favor, ao hall do Concello. Gracias.
joder. Leyendo. Presentador. Al merengue, ya lo verás.
Boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias á agrupación Carballo da Manteiga por esta magnífica peza. Moitas gracias por vir con túa modalidade de ouro a Daniel González Alén tras o acordo do pleno en Lalín por unanimidade na sesión de abril deste ano en curso. Antes de continuar o acto, quero agradecer aos membros da Comisión de Honras composta por don César López Arribas, secretario xeral do Concello, don Mario Pereira Fernández, a don José Carlos Calbulloa, a don Ivo Vence e, por suposto, ao seu instructor, don José Luis Rodríguez Jácome. Moitas gracias en nome do povo lalín polo voso magnífico traballo e a vosa dedicación e esforzo. E Carlos García, perdón, Carlos, que me olvida de ti como outra vez, Carlos Porral. Como sinalei, os entregaremos a folla de carballo a Daniel González Alén. O Concello de Lalín ten no seu réxime de honras e distincións esta singular figura, non por capricho, nin por casualidade. Un carballo singular, o Carballo da Manteiga, forma parte do escudo da nosa vila, e os carballos son tamén parte da nosa vida. En Lalín non hai parroquia na que non haxa carballos. Eu atreveríame a dicir que non hai un só lugar da nosa vila que non teña un carballo. Sempre estivemos ao redor de carballos, de fragas. Son parte da nosa identidade como pobo, ligados a nós desde sempre, e así queremos que siga sendo. Cabilo na sombra fresca dos carballos de Lalín e síntome fortalecido. Dicía Daniel, outro Daniel, irmão de todos nós, Castelao. Así resulta dado entender o importante que é esta distinción para este Concello. Viva nos nosos carballos de Lalín. Entregamos esta distinción a Daniel, a un home que ama esta terra, a súa natureza, a súa historia, as xentes, e cada recuncho do noso territorio que coñece como ninguén. Daniel González Alén foi sempre un home entregado á curiosidade, a pesquisa do que está aí e ás veces non vemos, ao saber daquelo que en moitas ocasións non valoramos, pero que é evidente. Necesitamos veciños e veciñas como Daniel, que nos contes cousas, aínda que sexan cotiás, para saber quen somos e de onde vimos. Perdoádeme que entre no terreo personal, perdoádeme esta licencia, pero tomarei esta licencia porque creo que aporta luz a que hoxe vimos celebrar. Coñezo a Daniel desde antes de saber falar eu, desde moi cativo. E antes de preparar este discurso, preguntábame cales eran as miñas primeiras lembranzas ou imaxes que tiveran a Daniel na miña cabeza. Busquei nos meus miolos e atopei lembrazas dun home máis novo do que agora, evidentemente, como a min, portando un proxector de Super 8 para mostrar na miña casa as grabacións documentais que facía por toda a Bisbarra do Deza. Tamén atopei na miña memoria imaxes de Daniel con traxe de home rá, buceando polo Deza en Merza, buscando seguramente respostas na natureza cristalina do noso amado río. Polo tanto, as miñas lembranzas, as primeiras de 40 anos, xa me presentaban a Daniel González Alén como un home que buscaba, que quería coñecer. Tamén de sempre coñezo a súa familia, a Oliva, a Aurora e, por suposto, a Marisa. Seguro que sen esa permanente influencia feminina, posiblemente Daniel non tería sido tan curioso. Gracias, polo tanto, tamén a elas. Un aplauso, por favor. Por tanto, para todos e todas os veciños e veciñas que coñecemos a Daniel, temos dela a percepción de un home afable, retanqueiro e amable. Un home con ganas de saber, de atoparlle as tripas o coñecemento do noso entorno. Unha persoa capaz de falar con o noso pasado e atopar respostas na historia da nosa vila, na recente e na máis antiga. Se Ramón María ayer puso a Lalín no cosmos, Daniel forma parte dun grupo de sabios da contorna que atopan respostas e nos mostran o noso microcosmos. No medio do camiño tiña unha pedra no medio do camiño, tiña unha pedra, no medio do camiño tiña unha pedra. Este singular poema de Carlos Drummond de Andrade, poeta brasileiro que parece extraído das nosas cantigas de amigo pola súa reiteración,
ven a dicirnos que Daniel é un home capaz de establecer diálogos cos nosos antergos, escoitando palabras que nos chegan a través das pedras, capaz de escoitar o que nos contan os rochedos no idioma antigo dos nosos devanceiros. Ten a sensibilidade para escoitar con paciencia o que contan as xentes de calquera de recuncho da nosa terra e absorber e condensar ese coñecemento para que nós poidamos interpretalo unha vez masticado. Daniel leva sendo tamén o que hoxe se denomina un home multimedia, pero con moitos anos de adianto. Cultivou disciplinas como a filmación de documentais, o documentalismo histórico, a investigación arqueolóxica, a recuperación etnográfica, colaborou na radio seguindo a estela do seu pai, o tío Sanete, que é seguramente a máis forte influencia para poder explicar o amor á terra que sinte Daniel. Foi colaborador en prensa, corresponsal deportivo, moitas cousas. Tamén é Daniel cronista de Lalín e autor dun magnífico libro sobre a historia do noso cocido. Por certo, a Daniel, que é multimedia, tamén lle gusta cantar. Por todas estas razóns, esta distinción xa sería merecida, pero a proposta feita polo goberno de Lalín e aprobada por toda a corporación é tamén un premio a constancia e a vida productiva máis alá da xubilación das persoas. Hai uns meses entregábamos outra folla de carballo a Antonio Presas. Ambos coinciden en algo que tamén merece ser premiado. Un premio que poden e deben compartir con outros lalinenses e lalinensas. A alegría de vivir da que falaba Laseiro. Unha alegría de vivir que persevera máis alá do que en tempos se supoñía en certa medida unha morte civil. Sí, son xubilados, pero están máis activos que nunca e arrastran tras de si a moitos outros que disfrutan dos seus coñecementos. Están na flor de vida arredor do coñecemento, transmitindo que hai moito que facer despois dunha vida laboral extensa. Que a sociedade necesita dese coñecemento do sénior para ser máis xusta e completa. Tamén a imposición desta folla de carballo que entregamos hoxe ten en conta os esforzos pola dignificación e a normalización da nosa lingua. Hai unhas semanas este Concello distinguía a Victorino Gutiérrez Aller como fillo predilecto, entre outras razóns, pola loita a prol do idioma. Un dos méritos de Daniel, a igual que o seu amigo Coco, é facer da lingua da nosa terra a base de difusión de todo o que foi recollendo e producindo. Toda unha longa lista de obras que se recollen no expediente curricular que motiva esta distinción. A terra que cría flores nos campos para a regolía de ollos e árbores, para que canten os pasaros, onde atopamos sombra fresca no verán e quentura garimosa no inverno. Esa terra da que falaba Castelao está orgullosa da folla de carballo que a vila de Lalín entrega a alguén que ama esta vila e a súa terra, Galicia. Gracias, Daniel. Sen máis, dolle paso a don Román Rodríguez González, amigo do homenaxeado, que a súa petición dirixirá unhas palabras. Román. Alcalde, corporación, senador, Daniel, familia de Daniel, amigos e amigas. Non é fácil definir a Daniel González Alén, a Danielito, un home que moitos de vós coñeceres moi ben, un home construtivo, un home que fai pobo, un home que busca sempre sumar, unha persoa íntegra, unha persoa inquieta, que sinte orgullo por o seu, que sabe e pode mirar á dereita, á esquerda, arriba e abaixo. Daniel, quizás, ou sin quizás, a mellor definición que se podría facer del, ou eu polo menos así o considero, é a da gran patriarca da cultura do Deza. Sin dúbida, esta definición de gran patriarca da cultura dezá lle fai xusticia. Daniel é unha figura clave desta terra, é unha figura clave no Deza. Axudou a construir o discurso,
o discurso desta terra, unha terra que sempre foi xenerosa, que sempre foi acolledora, que sempre foi honesta, que sempre foi traballadora. Danielito, é un home esforzado, un home voluntarioso, un home que fixo sempre o que lle gustou, sen molestar a ninguén. Abreunos a moitos os ollos. Sempre axudou a quen lle pediu axuda. Un home sin hipotecas persoais, un home que se afirma co seu traballo. Tamén me tomarei unha pequena licencia persoal. Eu son amigo seu e da súa familia onde hai moito tempo, quizás xa demasiado tempo, porque nos facemos todos maiores. A primeira vez que tive en contacto con el foi no ano 91. O lembro moi ben. Eu era un xoven estudiante a punto de rematar a carreira de xeografía e funlle pedido un consello á súa casa, en frente da gasolinera de arriba. El me abriu a súa porta, me levou ao seu despacho, me dou un consello, ofreceu unha axuda. Naquele entón, pois sempre mantiven uns lazos de amizade e de colaboración con el. Uns lazos porque non dicido que foron fructíferos. Non foron fructíferos para nós, ou só para nós, como personas, como investigadores, como estudiosos que somos, senón foron tamén para Darín e para a súa comarca. Sacamos adiante proxectos singulares. O traballo de Daniel no Seminario de Exterior de Leza foi descomunal. Fixemos publicacións, exposicións, Darín 100 anos en fotos, Darín 25 anos de corporacións democráticas, a Feira do Cocido, 40 anos de historia. Daniel tivo tamén un papel moi destacado nos traballos preliminares que serviron para fixar e para pôr inicialmente en valor o camiño de inverno. O seu deseño, o seu traballo foi fundamental. Fai pouco, a aprobación da Lei do Patrimonio Cultural lle dou o carácter oficial, pero sin dúbida o traballo de Daniel nesta andaina, na cual xa non estivo só, pois foi fundamental. E digo que xa non estivo só porque contou coa axuda das súas fillas, de Aurora e Oriva. Por certo, Aurora, unha boa alumna miña de xeografía, e é moi importante, e Daniel o fixo, ser capaz de trasladarlle, de contaxiarlle a ilusión e as ganas de coñecemento, neste caso, pois, ás súas fillas. Hoxe, Daniel, o patriarca da cultura de Deza, segue sendo un home activo, segue traballando, se cabe aínda máis, coa mesma entrega, coa mesma paixón, a prol de calquera iniciativa positiva, buscando sempre tender pontes para o entendemento. Tender pontes para o entendemento, como fixo outro gran Dezao, que nos ven de deixar fai pouco, Xosé Neira Vidas. Daniel e Pepe Neira entendían a vida e a cultura como unha ponte, como unha senda para unir as xentes e para unir aos povos, para vivir en convivencia, sumando, sempre sumando, apostando polo futuro e tendo sempre presente a importancia e o cariño dos seus. Con 65 anos acabados de cumprir, un xubirado, decía Nicolás, ainda hai quen lle chama Danielito, e ainda hai quen lle chama Danielito. E Danielito conserva, sin dúbida, o máis importante para crear coñecemento, para investigar, que é a curiosidade. A curiosidade, pois, dun neno que acaba de despertar ao mundo e que intenta sempre ver, identificar, coñecer e transmitir o que hai en este mundo. Daniel transmite vitalidade e transmite dinamismo, transmite un saber, o seu, que hoxe comparte, sempre o fixo, sempre quiso compartir, sempre foi xeneroso, pero se comparte a través das novas tecnoloxías, do Facebook, constantemente novos achados. Dende aquí, dende esta plataforma, Daniel nos mostra novos achados arqueolóxicos, nos dá conta, de xeito constante, de novos aspectos históricos, culturais, moitos deles aínda insólitos da comarca de Deza. E nos sorprende con curiosidades, con rarezas.
da nosa comarca, das nosas parroquias, das nosas aldeas, que incluso a meirande parte de nós, ou os veciños que viven aí, eles mesmos descoñecen. Daniel, o patriarca da nosa cultura, é sin dúbida un referente consolidado do mundo da investigación histórica. Tivo unha traxectoria longa e brillante. Foi membro activo, como xa dixen, do Seminario de Estudios de Deza, unha participación moi destacada, fundamentalmente nos seus inicios. Foi tamén colaborador, xa fai anos, da Gran Enciclopedia Gallega, foi correspondente do Museo de Pontevedra, foi, en definitiva, ou é, en definitiva, un auténtico todoterreno que día a día incrementa a súa vocación. Daniel é unha persoa que atesoura unha enorme multitude de coñecementos. Só dixen, un todoterreno do mundo da cultura, tamén un erudito na área das tecnoloxías. Ademais, reúne tamén moitos máis méritos. Cronista oficial, autor de numerosísimas obras sobre a comarca do Deza, o gran clásico A comarca do Deza, que ven de cumprir 36 anos xunto a outro dezao como Armando Vázquez. Fixo grandes ensaios de nenses ilustres, o Diga, o Vidal Pallo, etc. E foi tamén un divulgador, unha persona xenerosa que quiso poñer a disposición de todos o seu coñecemento. Foi tamén un dos primeiros xornalistas, incluso é atrevido dicir, quizás o primeiro xornalista que houbo en Deza. Fundou a Defensa, colaborou con todos os periódicos existentes en Galicia, a Voz, o Fado, o Correo, a Nosa Terra, colaborou en radio, tivo experiencia xunto con seu irmão Suso e seu pai o tío Xanete no mundo audiovisual. En definitiva, podemos decir, sin temor a equivocarnos, que Daniel, aparte de ser o gran patriarca da cultura de Deza, é un auténtico podígrafo especialista no coñecemento histórico e cultural da nosa comarca. Podíamolo igualar como outros grandes podígrafos, como don Xosé Filgueira Valverde ou don Ramón Otero Pedrallo. Son podígrafos que coñecen e pasan todas as partes do coñecemento. Por xerar, Daniel, poucas persoas teñen unha influencia tan directa na conformación das personalidades das persoas como os pais. Daniel heldou do seu proxenitor, o tío Xanete, tamén nomeado aquí, pois a súa inquedanza cultural, a súa gana de facer cousas, o seu carácter afable e aberto, e ambos teñen o recoñecemento do seu pobo, algo que a veces é difícil. E o tío Xanete foi recoñecido na Linense do Ano, no ano 2009, Daniel foi no ano 2015, quizás as súas fillas ou as súas netas o serán no futuro, se siguen a senda de seus antecesores, e iso nos fai pensar que somos un pobo que honra os seus. É un pobo que honra os seus, pois, sin dúbida, pois é un pobo agradecido. Quixera xa facer tamén unha última reflexión. Esta distinción a Daniel creo que é merecida. Todas as persoas que estamos aquí, ou así o pensamos, tivo un recoñecemento unánime da corporación municipal e creo que, ao final, as persoas como Daniel son importantísimas para construir un pobo, xeneran cidadanía e xeneran o tronco común, o cerne, pois dunha sociedade, dun grupo humano. É un referente para todos, é o gran patriarca da cultura do Deza, é un modelo a seguir como estudioso, como persona, e hoxe, Daniel, é o teu gran día. Disfruto coa túa familia e cos teus amigos, seguro que irás á festa ao Montserrat dentro de pouco, e estou seguro que mañá non, porque é a festa, pero pasado mañá ou martes, seguro que collerás a túa cámara, collerás un papel, escribirás un papel, lerás un papel, e sairás a esta, a túa terra, a continuar agrandando o coñecemento e o agarimo que lle tes a era. E serás outra vez bo e xeneroso e, sin dúbida, collerás ese coñecemento e serás capaz de transmitírnolo a todos os que estamos aquí e a moitas persoas máis para que, en definitiva, tamén lle queramos un pouco máis a esta terra que é a túa. Moitas gracias.
Moitas gracias, don Román Rodríguez. Agora, o instructor do expediente, don José Luis Rodríguez Jacome, lerá as conclusións do mesmo expediente. Moitas gracias. Boas tardes a todos e a todas, autoridades, veciños e veciñas. En primeiro lugar, unha breve pausa para agradecer ao señor alcalde por facerme o encargo, o agradabilísimo encargo de instruir este expediente de honras e distincións, e tamén moitas grazas aos 4 membros da Comisión de Honras e Distincións, Ivo Vence, Xoan Carlos García Porral, Mario Pereira, Carlos Calvo. Ben, a xeito de resume do actuado e tendo en conta todas as achegas documentais e testemunhas recibidas no expediente, consideráronse acreditados na figura de Daniel González Alén os seguintes extremos. Vense dicindo que Daniel González Alén é cronista oficioso do Concello de Lalín e pode estenderse, ademais, o seu ámbito a toda a comarca do Deza. Se un cronista é aquel que documenta feitos e costumes, está claro que Daniel González Alén responde perfectamente a esa definición por ter feito esta labor de xeito extraordinario ao longo de décadas. Pero isto é especialmente meritorio porque, cando comenzou o seu labor desinteresado, apenas existían traballos feitos sobre a nosa vila e comarca, polo que tivo que facelo case todo a pulso. E decimos cronista oficioso porque Daniel nunca precisou dun nomeamento como tal, actuando de xeito altruista e vocacional, algo que entendemos lle debe ser recoñecido como merece. Tamén é moi destacable a labor de Daniel González Alén como xornalista. Queda adverada a súa trayectoria tanto en prensa escrita como na radio e televisión. Traballou con mestría o xénero da crónica xornalística cun enfoque de periodismo popular, recopilando fontes, actuando como un escritor costumbrista que trata de temas de interese humano, centrándose en Lalín e na comarca do Deza, inmortalizando así o noso xeito de ser e sentir. E isto tamén lle debe ser agradecido. Afortunadamente, a labor de Daniel González Alén ao longo de máis de 4 décadas, ato de agora, vai permitir que pervivan no noso recordo colectivo costumes e tradicións as centrais da nosa vila e comarca, posibilitando así que cheguen coa máxima frescura e viveza ás novas xeracións. Froito de toda esta tarefa recompiladora é o inmenso arquivo fotográfico composto por miles de fotografías das que dispón que se ven a día de hoxe é moito máis doado confeccionar polos medios técnicos actuais si era ben dificultoso e oneroso cando comenzou sendo unha actividade case artesanal. Pode, ademais, considerarse a Daniel González Alén como precursor do audiovisual galego. Aí están os seus documentais de forte contido etnográfico e tradicional, gravados con medios técnicos moi limitados, pero acadando unha sorprendente calidade de acabado. Tamén, grazas á súa labor, coñeceuse o cine en moitas parroquias e aldeas onde ia proxectar as súas creacións. Daniel González Alén distinguiuse sempre por ser unha figura independente, actuando sempre movido polo altruismo e prestando servicios á colectividade. Ademais, atesoura unha longa trayectoria que continúa a día de hoxe. Por todo isto, moitas gracias, Daniel. Moitas gracias, José Luis, e a todos os membros da comisión. A continuación, ten a palabra o secretario xeral do Concello de Lalín, don César López Arribas, que dará lectura ao acordo plenario adoptado pola Corporación Municipal de Lalín. Don César. Boas tardes a todos. Vou a dar lectura o acordo do Concello Pleno de abril deste ano. Eu, César López Arribas, secretario xeral do Concello de Lalín Pontevedra, certifica que na sesión ordinaria celebrada polo Pleno da Corporación Municipal do Concello de Lalín o día 28 de abril de 2016 adoptouse, entre outros, o seguinte acordo. Punto número 8. Expediente de recoñecemento de honras e distinciones a don Daniel González Alén. A Presidencia deu conta do presente expediente e da proposta da Alcaldía de data 21 de abril de 2016. A continuación, o señor secretario de lectura do dictamen favorable na Comisión Informativa de Saúde Pública, Benestar Social, Actividade Cidadán, Cultura e Educación do día 28 de marzo de 2016,
constituída en Comisión Especial de Honras e Distinciones para este acto. Unha vez rematadas as intervenciones dos distintos grupos políticos, intervenciones que non se transcriben na presente certificación, e sometido a votación ordinaria o expediente e a proposta, mediante o sistema de man alzada, por unanimidade dos asistentes, co voto favorable de 21 concelleiros, sendo 6 do Grupo Compromiso por Galicia, Concellos Transparentes, 3 do Partido Socialista de Galicia, Partido Socialista Obrero Español, 1 da PAC, Agrupación de Electores e Electoras da Plataforma Aberta da Cidade de Lalín, e 1 do Bloque Nacionalista Galego e 10 do Partido Popular de Galicia, PP, o Pleno da Corporación Municipal de Lalín acordou aprobar o expediente do seguinte tenor. Mediante decreto da Alcaldía de 11 de marzo de 2016, iniciouse o expediente para o estudo e a posible concesión a don Daniel González Alén de algunhas das distinciones recollidas no vigente Regulamento de Honras e Distinciones deste Concello de Lalín. De conformidade co disposto no artigo 20, 21 do vigente Regulamento, nese mesmo decreto nomeouse xuiz instructor a don José Luis Rodríguez Jácome e secretario do procedimento a don César López Arribas. Asimismo, nomeouse aos membros da correspondente Comisión de Honras e Distinciones composta polas seguintes persoas, representantes todas elas da vida social, económica e cultural de Lalín. Don Mario Pereira Fernández, don José Carlos Calvo Ulloa, don Ivo Vence Blanco e don Juan Carlos García Porral. Tras a correspondente instrucción do expediente con data de 20 de abril de 2016, a referida Comisión de Honras e Distincións, por unanimidade dos membros, presentou esta alcaldía a súa proposta de recoñecemento da distinción de Folla de Carballo na súa modalidade de ouro a don Daniel González Alén. Así mesmo, o instructor do expediente, conforme ao sinalado no citado artigo 21 do regulamento, elevou a alcaldía todo o expediente para proceder á súa tramitación. Segundo o disposto nos artigos 1, 10 e 11 do regulamento, para a concesión de honras e distinciones do Concello de Lalín, a condecoración Folla do Carballo é unha distinción que manifesta o máximo galardón que tanto unha institución como unha personalidade pode obtener do Concello de Lalín. Crase esta distinción coa idea de premiar a institucións ou personalidades que destaquen na orden política, administrativa, cultural e artística que manteñan alguna vinculación ou que se relacionen con os intereses do municipio. Segundo o artigo 11 do citado regulamento, procédese a creación da Folla do Carballo na súa modalidade de ouro e prata para decidir en cada caso a clase de folla de carballo a outorgar teránse en conta a índole dos méritos e servicios, a trascendencia da labor realizada en beneficio do municipio ou as particulares circunstancias que concorran na persoa obxecto da proposta de condecoración. Xa que logo, aceptando plenamente os razonamentos expostos e a proposta realizada pola Comisión de Honras e Distinciones, nomeada para o efecto, así como o prego de conclusiones elaborado polo xuiz instructor do procedimento, o Pleno da Corporación Municipal de Lalín acordou recoñecer e outorgar a don Daniel González Alén a condecoración Folla de Carballo na súa modalidade de ouro. E para que conste, asino a presente certificación de orde co visto prazo do señor alcalde en Lalín a día 10 de setembro de 2016. Nada máis, moitas gracias. A continuación, o alcalde don Rafael Cuña Paricio, de quen parteu a iniciativa desta Folla de Carballo, imporá a Folla de Carballo na súa modalidade de ouro, acreditando o outorgamento deste recoñecemento a Daniel González Alén. Por favor, Daniel. Boa tarde a todos. O que pasa é que teño un problema que non teño a Folla de Carballo. Teño prestada a presas. A ver se me atrae alguén.
Agora, don Rafael Cuiña convidará a Daniel González Alén a asinar no libro de honras e distincións do Concello de Lalín. Agora darán lectura ao escrito de don Daniel González Alén. Sempre me facedes o mesmo, con esta letra. Daniel, mira comigo por se me equivoco. Recibo con emoción e gratitude a distinción da Folla de Carballo de Ouro que paga dabondo casi lerote. A min dásame mellor escribir caldeira que falar, así que vamos a ver. Recibo con emoción e gratitude a distinción da Folla de Carballo de Ouro que paga dabondo o labor deste cronista que tentou compilar e divulgar a historia e o patrimonio da comarca de Deza. Comparto este recoñecemento con cantos me teñen ensinado, axudado e animado neste cometido. Lalín, 10 de setembro de 2016. Ben, boa tarde a todos e todas, queridos veciños e veciñas de Lalín. A verdade é que tiña pensado facer un discurso bastante máis extenso, para ser sincero, pero creo que a brillante da exposición do teniente alcalde, ao que felicito pola súa exposición, tamén a extensión e brillantez do discurso do conselleiro, en este caso que ven, creo que en condición de amigo persoal de Daniel e, por suposto, de Jácome, pois
vai facer que sexa máis breve, entre outras cousas, porque eu creo que estamos aquí para escoitar basicamente a Daniel e non a políticos, non, senón a homenaxeados. Esta é a miña forma de pensar. A quen queremos escoitar sempre é a quen máis o merece, non? Eu quero saudar especialmente, en primeiro lugar, os membros do Goberno de Lalín, os meus compañeiros. Quero saudar, por suposto, ao conselleiro, o senador Crespo Iglesias, aos restantes membros da oposición. Quero saudar a Marisa, unha persona que tanto ela como Daniel son, como se suele decir coloquialmente, como da miña casa dende que nacín. Quero saludar, tamén estou vendo aí a Martín, quero saludar a Oliva, quero saludar a Aurora e quero saludar a Pablo, digo, porque por fin a Aurora ten mozo, entón tamén isto hai que celebralo tamén, non? Bueno. E despois quero saludar tamén moi especialmente dúas nenas moi guapas, como son Martina e Daniela, que nunca se sabe se algún día acabarán sendo familia miña tamén, isto nunca se sabe, non? Pero bueno, está moi ben. Bueno, hoxe evidentemente é un día histórico, no que manexamos a un veciño que con gran devoción é un vixía do noso patrimonio e da nosa tradición. Este goberno recoñece as persoas por riba da súa condición ideolóxica e das filias e das fobias. Así, fixemos votando a favor, sen fisuras, ao noso querido Antonio Presas, que vexo tamén presente entre o público, a quen saúdo, a Vitorino Gutiérrez Aller, un grande desta vila, e agora, por suposto, a Daniel González Alén. Todos eles merecedores do recoñecemento de calquera persoa de ben deste concello. Insisto, como decía antes o tenente alcalde, coñezo a Daniel tamén dende que era neno. Decía Román que coñecía dende o ano 91, eu o coñezo dende que teño uso de razón. Estou convencido que hoxe é un día que nunca esquecerá, aínda que me consta que é máis feliz entre carballos, fragas ameazadas e altares do sol por descubrir que entre quizáis actos con demasiada pompa e boato. Baixo este goberno xa fuches lalinense do ano e agora folla de carballo na súa categoría de ouro. Non creo que te poidas queixar moito, digo que non está mal. E agora, insisto, folla de carballo na súa categoría de ouro, que non é calquera cousa. Parabéns de corazón, en nome do pobo de Lalín, hoxe pasas a nosa historia. Estamos seguros que ata o derradeiro día da túa vida estarás á altura dela. Moitas gracias, Daniel, eres un grande deste pobo. Parabéns. Gracias, señor alcalde. E agora é o momento do homenaxeado que queremos que nos dirixan as palabras. Daniel, que ten emoción, pero tamén ten aplomo, seguro que pode. Autoridades presentes, veciños de Lalín, amigos, parentes, boas noites e moitas gracias, de verdad, por estar aquí, porque sei que non escollemos secar o mellor día para xuntarmos aquí. Sei que estou entre amigos, non quero alongar a cousa, porque hai festa, hai moitas cousas que disfrutarei fora. E están aquí estes músicos que tamén o fan ben, e casi prefiro que se escoita a eles. Pero, despois de todo o que se dixo aquí, por Nicolás, Román, Jácome, o secretario, a verdade é que se fora algo listo non diría nada máis. É só agradecer a todos eles e á Corporación Municipal que no seu momento tivo o gran detalle para min de concederme esta folla de carballo na modalidade de ouro por unanimidade. É algo inesquecible. Como dicía antes, considérome moi ben pagado. Sempre pensei que traballaba por amor ao arte, pero aquí na Lalín vese que hai recoñecemento para quen faga algo. Sábeno ben aquí os amigos Vitorino Gutiérrez Aller Coco e Antonio Presas. Hoxe tocan a min e seguramente os carballos non deixarán de dar follas para que no sucesivo outras persoas, outros lalinenses, outros dezaos os vayan recollendo. Podría entrar no miúdo deses agradecementos, a parte do que dixen aquí a Plácido Rozas e o grupo do Carballo da Manteiga. Por certo, ese Plácido Rozas, pois, pedín
pedinlle que se algún día deixo este mundo, pois toque, pero hoxe fai un adianto. Non sei de quen foi o acerto, pero de que as miñas netas, que sempre andan buscando por aí os tesouros, os tesouros tamén os teño na mesma casa. Decíame na casa, vaste emocionar, vaste poner nervioso, e é verdad, é verdad. Fai un par de anos, os médicos anduveronme unha operación aquí a rentes do corazón. Dixeronme que levara unha vida normal, pero últimamente vexo que non son capaz porque entre os amigos que estamos diario en roteiros, en andainas, buscando, cacheando nas costuras da nosa terra, en estas homenaxes que de verdade chegan unha alma, pois está un de emocións fortes continuadamente. Efectivamente, agradecín xa no seu momento as honras do Laninés e do ano, os de Cercio tiveron o detalle de darme unha folla de carballo de verdade, esta de ouro ahora, e xa digo, podía entrar polo miúdo, aquí entre os presentes reconozco a moitísimos que me teñen axudado, a moitísimos que me teñen animado. Eu teño tido moita sorte. Tuven por mestres, podría reconocer tamén aquí, tuven vos amigos, a pesar de que non vos puiden cultivar moito. Os amigos son como as flores do xardín. Había que prestarlles algo máis de atención. E mesmo a familia tamén, pero mira aturando, e agora que xe vou para vello non vou a cambiar moito. En fin, que espero, por se non teño ainda os merecementos da bondo, algúns deles herdados do meu pai, seguir xuntando nos anos que Deus me queira dar, xuntando, cacheando na nosa historia, no noso patrimonio e divulgando hasta onde as miñas forzas mo permitan. Como non quería falar moito, trouxemos aquí un pequeno visual referente á comarca. A comarca esta que levamos andado dende o Faro Ulla, que se institutúa este pequeno visual, e habría que engadir dende o Farelo Candán. Puñemos unhas fotos máis ou menos ordenadas cunha música, labor aquí de meu irmão, colaborador sempre, en cantos traballos teño feito, e a quen teño que casi, ainda que yo agradezo de cote na intimidade familiar, dicilo aquí tamén públicamente. Grazas a todos.
Moitas gracias. Finalmente, para remate do acto, escoitaremos a marcha do antigo Reino de Galicia, interpretada polo amigo Plácido Rozas, e remataremos co himno galego, interpretado por a agrupación O Carballo da Manteiga. Moitas gracias por vir a todos e a todas.
Moitas gracias a todos, pechamos o acto. Boa tarde a todos.